Bueno, vamos logo xa co primeiro dos relatores. Estaba pensando que para a próxima ocasión, que seguro que haberá unha segunda ocasión, segundas jornadas, poñeremos unha especie de banda sonora con un fondo de música de banda, nos faga un pouco máis axitado do que este inicio da cuestión. Todos estou seguro que moi en breve entraremos en materia e teremos ocasión de, digamos, de quencer un pouco o ambiente coa reflexión en torno ao asunto das bandas. Primeiro dos relatores que nos vai a presentar esta tarde, estas jornadas, é Xosé Ramón Pazantón, para min, bueno, e para os conocidos Kiko Pazantón, é unha persoa cunha trayectoria heteroxénea, diversa, aberta, plural, e, por tanto, casi diría que é unha metáfora casi das bandas de música de Galicia, que tamén son desta maneira, diversas, plurales, abertas e cambiantes. Entre as súas moitas ocupacións e inquedanzas se encontra un lugar importante, casi diría central, unha parte da súa vida, a música e, dentro desa música, un lugar tamén relevante, todo o que xira ao redor das bandas de música e das músicas populares nos entornos nos que el traballa habitualmente. Foi fundador e músico do grupo Na Lúa. Actualmente me comentaba que, bueno, ten digamos, unha actividade diversa, cambiante, pero en boa medida tamén moi vinculado a todo o que é a cuestión de investigación das bandas. E, de feito, eu coñecía o seu libro Bandas, Músicos e Orquestas de Porriño, un estudio realmente modélico pola integración que hai nel entre o que é o estudio histórico e esa aproximación á cultura da música popular, que é moi importante, esa visión antropolóxica do que representaron todas estas agrupacións na vida cotiá daquela Galicia, pois, destes últimos 100 ou 150 anos. E agora, pois, bueno, me acaba de agasallar moi amablemente con unha entrega dunha historia das bandas de música de Salceda, o sea, que se ve que Kiko é reincidente e non quere deixar esta cuestión hasta que esgote todos os seus pliegos, os seus vericuetos. Se máis, quedade xa con el, escoitamos a súa aportación. Quero lembrar que, como xa sabedes, ao remate das intervencións haberá unha mesa redonda, por lo tanto, se hai preguntas ou cuestións, vamos a trasladar, lógicamente, xa esa parte final, podes tomar notas dirixentemente, e na parte final, pois, teremos todo este diálogo cos relatores. Kiko, tes a palabra. Moitas grazas. Bueno, eu vou a facer unha intervención, digamos, en tres partes, toda ela de tipo histórico. Na primeira parte vou a falar dese momento inicial da xénese das bandas, dos poucos datos que temos, da xénese das bandas na zona que eu estudiei, e logo debuxar un pouco cales eran as actividades das bandas, ben as que se repetían anualmente como un ciclo ou as que eran de tipo extraordinario. Estas bandas destos tres concellos, miñotos da raya con Portugal, de algún xeito estou convencido de que representan perfectamente a outro tipo de bandas, a banda tipo de Galiza, non? É dicir, que o que digamos hoxe aquí, concretamente destas bandas, penso que é aplicable en grande parte a maior parte das bandas galegas. E antes de nada, o que quería dicir mostrar, digamos, unha confesión, unha sorpresa que eu levei cando me cheguei ao tema das bandas, tema do que, por outra parte, non son activista, non son músico de banda, é dicir, me interesa o aspecto histórico, digamos, e decía que cando me cheguei a este tema, e aproximadamente uns 10 anos, 12 anos, quedei increíblemente sorprendido da escasa bibliografía que existía. Eu estaba buscando referencias para o traballo que antes citou Luís Costa e quedei abraiado de que unha actividade que eu presumía, entendía que fora moi importante, tivese prácticamente o libro de Iglesias Alvarellos que antes se citou, de bandas de música de Galicia, un libro sobre a banda de García, de Vítor Viana, outro sobre as bandas en Celanova, de Antonio Piñeiro, o libro de Julio Andrade Malde sobre a música da Coruña e prácticamente pouco máis. Libros pequenos, de menos de 50 páxinas,
sobre bandas de Santiago, de Cambados ou de Vigo, e prácticamente 3 ou 4 artigos xa un pouco dende a visión máis ben etnográfica, como son aqueles artigos que escribiu Xaquín Lourenzo e Antonio Fraguas para unha xuntanza de bandas aquí en Santiago, non? E esta anemia na bibliografía sobre as bandas está tamén en correlación coa práctica ausencia das bandas de música naqueles relatos da historia da música galega. É dicir, se nos fixamos, por exemplo, algúns exemplos, o prólogo de Filgueira Valverde, a obra de Castro San Pedro, ou as historias sobre a música galega do Padre López Calo, ou de María Pilar Alén, ou incluso o feito diferencial galego na música, son, digamos, catro grandes visións da música galega nas que as bandas de música prácticamente non se citan, non existen. Especialmente curiosa para min é os 2 tomos do feito diferencial galego na música, que non haxa ninguna relación ao mundo das bandas, é especialmente significativo porque neses 2 tomos se especifican moitos datos sobre outro tipo de músicas. Por exemplo, se dedica, non sei exactamente cantas páxinas, pero se dedica un artigo, probablemente 10, 15 páxinas, a voces ceibes, que é un fenómeno dentro da música galega, bueno, de prácticamente 2 anos, 3 anos, 4 anos como moito. E, sin embargo, unha actividade que leva instalada entre nós 200 anos dos aspectos cualitativos e cuantitativos na introducción se deu conta e, efectivamente, bueno, pois é sorprendente este aspecto, non? Hai que decir tamén que, felizmente, coa entrada deste novo século, se acelera o interese por coñecer máis polo miúdo esta realidade musical e prácticamente nestes 13 anos do século XXI se ten publicado máis que durante os 100 ou 200 anos anteriores sobre as bandas de música. Por lo tanto, se exploran novos territorios, Mondoñedo, Tui, Lalín, Ourense, Visantoña, Vermes, Baiona, O Porriño, Salceda, etc. E vamos, de alguna forma, coñecendo máis polo miúdo cada unha das bandas ou das moitas bandas, a actividade das bandas que había en cada territorio. Eu estou convencido de que este camiño no que se está hoxe en día é, lóxicamente, o camiño adecuado e que o que acontecía co mundo das bandas respecto á investigación era unha anomalía. E, como dixen antes, esta afirmación non se basea nunha militancia filarmónica ou na exaltación das bandas, que non é o meu caso. É simplemente de que tratamos dunhas agrupacións que expandiron a práctica instrumental na poboación galega dun xeito exponencial. Achegaron os rudimentos da linguaxe musical a través das súas academias ata calquera recuncho rural do noso país. Ademais desto, introducían unha tímbrica nova, un repertorio diferente, novos usos e funcións da música, situándose as bandas de música nun fenómeno de éxito nas décadas entre finais do XIX e, digamos, ata a Guerra Civil ou ata os anos 50. Non? Por lo tanto, os procesos de cambio que se dan a través do tempo, a influencia que as bandas establecen con outras músicas populares, o aspecto pedagóxico, a relación das bandas cos movimentos ideolóxicos e o seu rol na conformación de identidades, incluso as historias de vida, é dicir, son temas moi suxerentes para a investigación e que, desde logo, eu agardamos que no futuro poidamos ler moito máis, coñecer moito máis sobre este aspecto. Hai un período que, bueno, entre as moitas cousas que hai que investigar, hai un período que é importantísimo, que é cando se instalan, cando nacen, cando se fundan as bandas en Galicia. É un fenómeno sobre o que sabemos moi pouco e sobre o que habería que investigar máis. Efectivamente, sabemos que as bandas militares son o modelo do que se copian, ou o modelo de imitación para as bandas civís. Sabemos que as bandas civís se cita que
na primeira mitad do século XVIII aparecen en Alemanha, pero no século XVIII realmente o que acontece como un fenómeno realmente forte a nivel europeo é a aparición, a introducción dun xeito moito maior das músicas militares nos exércitos en Francia, en Inglaterra especialmente, e probablemente tamén no Estado español, aínda que aquí, como dixen, a investigación precisa avanzar máis. E outro fenómeno que eu creo que é moi importante para o tema do nacemento das bandas civís é a influencia da Revolución Francesa. Porque a Revolución Francesa saca a rúa a música, a música se organiza en grandes colectivos, de coros, de orquestras, de todo. É dicir, a cuestión do ciudadano pasa a ser moi importante. Frente ao fenómeno anterior, no que o divo, a diva, ou o compositor, en fin, era o eixo da música, efectivamente, o sigue sendo, pero os colectivos ciudadanos son importantísimos. E a partir de aí, esa influencia da Revolución Francesa vai a ter unha plasmación decisiva nas bandas de música e, por exemplo, nos orfeóns en toda Europa, non? Hai un libro moi interesante de Martín Kaltenecker que fala do rumor das batallas, no que concretamente explica esta cuestión e que favorecen a estética do nacemento das bandas. E o que se dá nun denominado estilo 1790 é o aumento da cantidade, entendida como maior número de executantes das agrupacións musicais, ou como aumento da masa sonora, a simplificación das formas musicais, a ocupación das rúas e as prazas que xa citei, e todos estes elementos, de alguna forma, son decisivos na conformación dos grandes colectivos musicais. E en que momento comenzan no noso país, en Galiza? Pois, bueno, non sabemos moito. Eu collín algúns datos que vou comentar brevemente. Sabemos que en 1785 existían en Santiago de Compostela dúas bandas militares. Hai a típica, bueno, a coñecida noticia de Varela Silvari falando de Francisco Bañeras e do controvertido hino de Riego, o seu nacemento e todo eso, que o que nos explica é que hai actividade de bandas militares alrededor de 1808, 1814, 1820. En Santiago de Compostela, me refiro. Sabemos que existía unha banda coruñesa en 1820 e hai unha cita interesante cando se cita tamén no ano 1920, falando dun acto político, se comenta que alrededor marchaban los individuos patriotas de la Sociedad Filarmónica de esta ciudad en traje de guerra. É dicir, está falando dunha banda de civís que xa se visten con traxes de guerra, que é o habitual das bandas de música. E nesta mesma nota se fala de que existe tamén unha música de artillería en Santiago. E estas bandas debían ter, a estabilidade debía ser relativa, porque en 1839 se nos volve a falar de que a Milicia Nacional de Santiago está creando unha banda que lle costou muitísimo poñela a andar, non? Bueno, respecto ás bandas civís, o que sabemos é que o momento importante das bandas aparece alrededor de 1840. Hai algunha banda, como a de Merza, da que se fala de que xa existe desde 1828, non? Para min, este é un capítulo moi interesante para a investigación, coñecer máis polo miúdo este tema. E centrándome xa no territorio do sur da provincia de Pontevedra, efectivamente, existía unha banda militar en Valença do Miño, a banda de cazadores de Valença. Antes creo que se pudestedes ollar a instrumentación que podería ter esa banda de Valença, non?
E estas bandas portuguesas das plazas fronteirizas de Valença, Monção, etc., continuamente estaban actuando en territorio da banda galega, non? E, por outro lado, sabemos que existía tamén unha banda provincial relacionada co reximento provincial de Tui. Evidentemente estamos falando dunha banda militar que existía antes da división administrativa que xurde despois de 1833. E esa banda militar, en 1833, precisamente, estaba formada por un músico maior e por 11 músicos. Esta banda do reximento, esta banda provincial e o propio reximento provincial de Tui, coas guerras carlistas, é mobilizado o reximento e aparece en Zamora e aparece a banda de música sempre acompañando as tropas, non? Entón temos moitas notas de prensa da banda do provincial de Tui, pois que van recorrendo un itinerario, están no Bierzo, están en Miranda, en fin, andan por aí, parece que chegan a Bilbao, e a banda de música pois sempre está participando en atos musicais, atos institucionais, atos protocolarios, etc. Tamén temos información desta banda a través das actas capitulares da Catedral de Tui, porque efectivamente os músicos non actuaban en espazos pechados. Os músicos tocaban na capela da Catedral de Tui e marchaban, a pesar de que yo prohibían, marchaban cando podían a tocar ópera ao Porto ou a tocar en bailes en Tui ou a tocar na banda de música, non? Entón, precisamente, esos datos, as amonestacións que se lle fan a este tipo de músicos, nos van dando información de que existía esta banda provincial, que en 1847, precisamente, se di que se faculta a un par de músicos para comprar 2 trompas de la extinguida banda provincial de Tui. É dicir, existía esa primeira música militar na zona destes 3 concellos que era a banda provincial de Tui. E esta actividade militar en Tui músico militar en Tui vai a continuar con períodos de intermitencia durante o XIX e principios do século XX. O mesmo que acontece coa banda do reximento de cazadores de Valença do Miño, que está continuamente actuando na zona pontevedresa. Bueno, eu cando escribín o libro das bandas de música do Porriño, cheguei, o máximo que cheguei para falar da xénese da música no Porriño ao ano 1876. Pero hai cuestión de 6 meses descubrín unha nota que nos fala da actividade de Valença, de Tui e do Porriño. É unha nota moi interesante e é do ano 1846. Entón aí, nesa nota, o que se nos di que son as festas patronais de San Telmo en Tui, o gremio dos sastres, que sempre é o que máis quere, o máis especializado en contratar os mellores músicos, ten un problema porque os poucos músicos que quedan desa banda provincial extinguida ou prácticamente extinguida xa os contratou o Concello e os poucos músicos di a nota, os poucos músicos que hai en Valença nese momento son de mal género, de aquí concretamente son de moi mal género, levan moi pouco tempo formándose e entón di a nota, hubo de enviar sus comisionados al Porriño, pueblo insignificante a 2 horas de aquí. El ayuntamiento de dicho pueblo tuvo la feliz ocurrencia de adelantar el dinero para comprar una docena de instrumentos y bajo la dirección del organista de la parroquial forman una charanga. Contratan a esta charanga y luego, bueno, o xornalista di que quedou moi ben esa banda e que un pouco estimula a través do xornalismo a que o exemplo do Porriño
se copie noutros lugares, é dicir, que os concellos compren instrumental para a música, non? Polo tanto, estamos falando dun inicio dunha actividade no Concello do Porriño en 1846 e estamos falando de que nese momento remata a actividade da banda provincial de Tui militar, que logo máis adiante volverá a continuar, e nese momento está pasando un mal momento a banda portuguesa de Valença, tamén militar. Entre mediados do século XIX e os anos 70, que é un momento de explosión das bandas, de fundación de moitísimas bandas en Galicia, é un período bastante opaco no que non temos prácticamente información. Sabemos que existiu nese período unha banda da beneficencia en Tui, pero non temos prácticamente máis datos. E xa a partir dos anos 70, efectivamente, bueno, no 76 temos actividade da banda do Porriño, en 1880 a banda de Tui de Severiano Castillo, en Salceda de Caselas en 1892, e continuando o tempo aparecerán bandas en parroquias, en Paramos, Tui, en 89, en Soutelo, en Soutelo, Salceda, en 1900, en Bodiño, Porriño, en 1910, en Illarei, en 1917, Baltráns, etc. Van surdindo todo tipo de agrupacións, incluso nas vilas, segundas bandas, é dicir, o nacemento dunha segunda banda que coexiste con outra banda que estaba instalada, non? Bueno, estas bandas realizaban unha serie de actividades e vou a describir as máis importantes, as que, bueno, me parece a min que son máis importantes, e de algún xeito achegármonos a vida das bandas de música. A finais do século XIX, as actividades estaban moi relacionadas, ou temos moitísima información da actividade das bandas relacionada coa religión, con actos rituais relacionados coa Iglesia Católica. Aí vemos que a banda se comporta de dúas formas diferentes. Se o ritual se realiza nun templo, no interior do templo, e se é na rúa, non? Se é no interior do templo, a banda nunca entra completa na igrexa, entra simplemente unha sección, 6, 7, 8 músicos, e a banda completa só ten cabida nos actos rituais nas procesións, no exterior. O carácter cíclico das actividades das bandas, bueno, está claro, Semana Santa, Festa das Fillas de María, Corpus, Sagrado Corazón, en fin, hai todo un calendario e un santoral que van definindo e vamos encontrando ano tras ano sempre a banda, sexa unha, sexa outra, realizando esas actividades. O dato máis interesante para min do estudio da relación da música coa religión, o dato que me resultou extraño, pero interesante, desde logo, é que estes músicos das bandas, que, por certo, os que cantaban normalmente cobraban un pouco máis que os que tocaban o seu instrumento, estes músicos interpretaban composicións dos mestres de capela da Catedral de Tui. É unha cuestión que a mí me extrañou muitísimo. Evidentemente, tocaban pezas sinxelas, motetes, vilancicos, pero eran pezas de grandes compositores como Gaspar Smith, como Rábago Ballesteros, Matías García de Benallas ou un dos últimos mestres de capela da Catedral de Tui, que foi Martínez Porse. Incluso algún dos músicos que participou na Capela de Música e que logo foi director de banda, Severiano Castillo, compoñía tamén pezas que eran cantadas por estes músicos. Bueno, en 1894 vai quebrar un pouco este sistema porque a Igrexa vai decidir que certo instrumental non está de acorde co que a Igrexa entende de como se debe desenvolver o ritual
hai unhas instruccións deste ano que son reiteradas logo por Martín de Herrera no 1109 e, bueno, basicamente o que veñen a dicir é que os instrumentos das bandas de música non poden estar dentro da iglesia e se recomenda simplemente que participen nas procesións e, aínda así, que participen interpretando hinos religiosos, etc. É dicir, que hai que portarse ben e tal, non? Tamén é certo, efectivamente, na zona que eu estudiei, as bandas, os músicos de bandas desaparecen das igrexas, do interior das igrexas, como bandas. A actividade musical pasa a ser desenvolvida por persoas da comunidade religiosa e, efectivamente, participan as bandas nas procesións. Pero tamén hai que dicir que estas instruccións foron seguidas dun xeito moi dispar segundo os territorios. É dicir, especialmente no rural, nos sitios máis alonxados do poder, estas prohibicións, como, por exemplo, a prohibición de tocar a gaita no interior dos templos, son prohibicións que se lle fixo así un pase daquela maneira e non se seguiron moito, non? Eventos relacionados co santoral, todo tipo de festas, pero no caso do Porriño hai dúas festas interesantes, San Xosé e San Ramón, que son dúas festas que as propias bandas custean e organizan porque son os patronos das bandas. E nun momento no que había dúas bandas que coexistían, pois cada banda organizaba a súa festa ao seu patrono. Tamén relacionado co santoral e coa onomástica está relacionado, se realizaban as coñecidas serenatas, é dicir, que a persoas destacadas da poboación ou ben relacionadas coa agrupación bandística, pois era moi habitual que se fixeran homenaxes, serenatas. Outro costume moi extendido naquela zona, o primeiro concerto do ano. E este costume aínda se sigue realizando aproximadamente 100 anos despois en Salcea de Caselas. A banda estrena o ano dando un concerto de música e isto, como digo, se fai ininterrumpidamente. As festas do Entroido. Aquí vemos vemos que hai moita participación no Concello de Salceda. O Concello de Salceda ten un entroido moi vivo dende hai polo menos 100 anos, segundo leemos a través da prensa, pero tamén é certo que a participación das bandas quizáis é máis por seccións, por grupos, por charangas, músicos das bandas que se integran en comparsas, é dicir, non exactamente como bandas completas seguindo ao seu director, non? No Porriño e en Tui o que pasa co Antroido é exactamente o mesmo, as seccións de banda, porque ali a tradición é máis de bailes de salón, de bailes pechados, e entón se organizaban o que sería o previo ás orquestras. De feito, o primeiro jazz band, a primeira, digamos, batería da que se ten coñecemento no Porriño, era a que interpretaba Bernardo Giraldez, que era o caixista da banda de música. Ele é o que introduce, un músico da banda, introduce un elemento que é esencial na formación das orquestras, non? E estamos falando do ano 1928. Outro elemento novidoso, instaurado a mediados finais do século XIX, os paseos de moda. Os paseos de moda eran unhas actividades, uns concertos, que normalmente se realizaban en xardíns, en esplanadas, en sitios así. E o que é máis importante é que é a primeira vez que nos ollamos que a banda non está ao servizo de ninguén. Nos paseos de moda, a banda fai un concerto que non está ao servizo de ninguén, de ninguna comisión, de ningún concello, de ninguna cousa, máis que da propia música do concerto. E estas tempadas de paseos de moda, que foron importantísimas en Tui, facíanse por suscripción popular entre os amantes da música e entre os comerciantes,
E, efectivamente, tamén se realizaban no Porriño en menos cantidade, en parte porque as bandas porriñesas sempre tiveron un carácter máis nómade que as bandas tudenses. A información que nos dan os paseos de moda na prensa é importantísima para coñecer os repertorios. De Tui e do Porriño e en menor medida de Saceda temos centos de títulos das pezas que se anunciaban semanalmente. Mañana tocará en la Plaza de la Corredera, se interpretará 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E deso temos dúcias e dúcias de noticias. Por lo tanto, é un aspecto tamén interesante a estudar, non? As bandas tiñan tamén unhas actividades cíclicas no ámbito institucional e no ámbito político. Lóxicamente, segundo o sistema vixente, non? No século XIX era moi habitual celebrar festas regias, ou fiestas regias. Eran festas, que tiñan lugar polos grandes acontecementos que lle pasaban á monarquía, ou a monarquía, sí, pero a veces, ou na maior parte dos casos, o motivo era do máis banal. Habitualmente era o cumpleanos da raíña, o cumpleanos da princesa, e isto motivaba que xa houbera festa e xa salían as bandas a tocar, non? Temos moitas noticias deste tipo. Bueno, a representación institucional e política, lóxicamente, seguiu cos distintos sistemas. O 14 de abril se celebraba institucionalmente a República, o Día da República. O 18 de xullo se celebraba institucionalmente o franquismo, o golpe de Estado. Bueno, así continuaban estas actividades de tipo institucional e político. Pero onde nos atopamos un suceso máis estable é no aspecto sindical. Porque a celebración do 1º de maio continuamente, participando a banda de música, continuamente aparece dende... No caso porriñés, dende que se crea a Federación de Traballadores en 1898, durante todo o século XX. Bueno, lóxicamente, ata o golpe de Estado. No caso porriñés, a banda de música era custeada polo Concello, que é un dato tamén bastante curioso. Tanto na restauración, incluída a dictadura de Primo de Rivera, como no período republicano, as bandas de música para a Federación de Traballadores para celebrar o 1º de maio sempre foron custeadas polo Concello. É un dato bastante inaudito. No caso de Tui, había unha certa permisividade, pero non era exactamente igual. De feito, a un director do ano 1921, ao director José Tojo Cea, realmente tocoulle dimitir, por participar na celebración do 1º de maio daquel ano. A nota de prensa, criticando a súa participación, decía o seguinte: al frente de los manifestantes iba la banda de música que dirige el señor Tojo tocando la Internacional. Sin duda, porque casi todos los músicos son educandos, las notas salían de los instrumentos un tanto desafinados, haciéndonos añorar la música tudense de outros tiempos. Bueno, se crea unha polémica na prensa, o propio director o que contesta é que a mesma banda, os mesmos músicos que tocaban 2 meses antes, na Semana Santa e tal, son os mesmos que tocaron na Internacional e que entón non entendían esta crítica, que evidentemente era unha crítica de sesgo ideolóxico, de outro tipo. E por esta razón, por esta polémica que se creou, o director José Tojo Cea, deixou a banda de Tui, abandonando Tui durante 4 ou 5 anos a actividade musical, quedou sin banda, non?
Sobre as actividades das academias de música, bueno, creo que falta outro traballo importante que avalíe exactamente cal foi o impacto do aprendizaxe da música a través da irrupción das bandas de música. Nós sabemos que casi todas as bandas tiñan unha academia, era o director quen normalmente aprendía aos educandos. No caso de Tui, sobre todo, tamén no do Porriño, pero sobre Tui, a academia tivo durante períodos un carácter municipal, é dicir, se chamaba aos nenos, se facían chamamentos aos nenos para que asistisen a estudar a academia, uns estudos que ademais eran de tipo gratuito. E tampouco debemos esquecer a aprendizaxe de tipo familiar. Naquela época coñecemos grandes sagas de familias de músicos que de alguna forma indican que había un elemento interno dentro da familia que favorecía a aprendizaxe musical. Son os Castillo en Tui, son os Giraldez no Porriño, son os Ojea en Salceda e bueno, en Guláns podríamos falar de outros e seguir así. E seguindo ou para rematar as actividades cíclicas, quería brevemente falar do sistema de retribución das bandas, porque, aínda que só vou a falar do caso específico do Porriño, se dá unha circunstancia que é bastante curiosa. E é que os músicos, despois de estar traballando todo o ano e durante todo o verán, non cobraban actuación unha a unha, senón que metían todo o diñeiro nun fondo común e cobraban a final de ano. Pero o máis curioso, estes músicos que eran casi todos tamanqueiros, tiñan talleres de calzado e traballaban nesto, estes músicos utilizaban ese fondo como un sistema como un banco, digamos, que lles prestaba o diñeiro para, ao rematar a época de verán, antes de chegar ás feiras de Santos e todas estas feiras importantes, a banda dese fondo lles prestaba o diñeiro, eles compraban os curtidos, a madeira, todo isto, vendían nas feiras, sobre todo de outono, que eran as feiras importantes, e iban devolvendo o diñeiro á banda, e a banda repartía o diñeiro sempre no Nadal. É un caso bastante curioso dun sistema capitalista así un pouco raro, dun sistema bancario do que, ao mellor, co que está chovendo hoxe en día, hai que empezar a copiar, non? Bueno, efectivamente, había división entre músicos de primeira, de segunda, en fin, había unha xerarquía dentro da banda e, como dixen antes, os músicos que cantaban no interior das igrexas cobraban máis. Na época da Segunda República, unha peseta máis por cantar. E pasamos agora ás actividades que non teñen este carácter cíclico, non? Actividades eu denominei de tipo extraordinario. Son actividades que teñen moitísimas motivacións de tipo político, patriótico, protocolario, etc. Xa citei antes no 19 as festas regias, que eran moi curiosas, eses actos nos que había besamanos e este tipo de actos nos que as bandas participaban, e temos bastante información concretamente da banda provincial de Tui. Nesa diáspora das guerras carlistas hai moita información da banda provincial de Tui participando neste tipo de actos. A banda tiña tamén un carácter protocolario, que era moi importante, é dicir, naquel tempo pasaba unha personalidade pola cidade de Tui ou por un concello de Salcedo ou por onde fora e automáticamente a banda tiña que participar protocolariamente nese acto, non?
as noticias que temos deste tipo son, bueno, de todo tipo. Isaac Peral, o que inventou o submarino, pasa por Porriño, camiño de Mondariz, e, bueno, sale a banda. En Tui, cada vez que ven Ezequiel Ordóñez ou Mariano Ordóñez, os políticos locais, que eran diputados e ministros e todo isto, bueno, a banda continuamente está dándolle serenatas ou recibindos. O general Primo de Rivera ven a inaugurar un matadeiro ao Porriño e ali está a banda, ou Alcalá Zamora no 34 pasa pola zona e os agrarios e a banda e todo o mundo sale ali a recibilo, non? É curiosa unha nota, unha visita que fai en tren a Vigo o rei Alfonso XIII e que vai parando en cada estación, e en cada estación hai unha banda de música. En Arbo está a banda de Monsao. En Salvaterra non lembro exactamente. En Guillarei estaba a banda de Paramos. En Tui, no Porriño, está a banda do Porriño. E o tren vai parando en cada sitio e lle tocan ao rei Alfonso XIII pois a marcha real, lóxicamente, e, curiosamente, toda a prensa cita que el reiteradamente di que as músicas que non toquen a marcha real, debía estar o home, a verdade, un pouco cansado de tanta marcha real, e pedía que lle tocaran unha muñeira, non? Unha música de muñeira. No caso porriñés é curioso, porque hai unha anécdota, bueno, simpática, que unha persoa que estaba entre o público chegou a saltarse tanto que mandoulle unha carteira, entrou pola ventana do tren. E iso creou un desconcerto porque, claro, pensaban que era un atentado, que era unha bomba, non? Logo, efectivamente, era unha simple carteira que o señor mandou porque estaba moi emocionado e vai o músico maior a recoller, lle entrega a carteira, a recolle e entón lle di o rei, bueno, pois déalle esta carteira a non sei quen, non? E o músico maior quedou todo defraudado porque cando entregou a carteira porque pensaba que era unha subvención que lle estaba dando o rei para a banda, cando realmente o único que tiña que facer era entregarlle a carteira a aquel que atirou, non? Hai moitísima actividade tamén relacionada coas guerras, especialmente no 19, finais, principios do 20, moitísima actividade das bandas relacionada coas guerras coloniais de Filipinas, Cuba, no norte de África e na primeira parte do século, especialmente do século XX, especialmente cara a 1920, as guerras que había en Marrocos, non? Importante tamén as homenaxes que realizaba a banda, non? A banda tamén realizaba homenaxes a personaxes de todo tipo, participaba en homenaxes a Casto Méndez Núñez en Vigo, a Ramón Cabanillas no Porriño, a Reveriano Soutullo, participan todas xuntas, etc. Os enterros, de alguna forma, son unha variante de homenaxe, son enterros nos que participa a banda cando a persoa falecida pertenecía ás élites locais. Habería que falar tamén, cando falamos de actividades extraordinarias, da competición musical, a participación en certames de bandas, e temos moitísima información de bandas de Tuia, de Severiano Castillo, ou outras bandas que participan en eventos en Coruña, en Vigo, en Pontevedra, e, efectivamente, como case sempre pasa, ou pasaba naquela época especialmente, había sempre moita protesta polos premios. E había debates e polémicas encendidas na prensa que duraban 2, 3 ou 4 semanas, bueno, discutindo de se o premio estaba ben dado, mal dado, etc. Cousa moi parecida, por certo, ao que pasaba no mundo dos orfeóns, no mundo do canto coral, que tamén era unha situación deste tipo, non? Bueno, efectivamente, vou rematar dicindo que, bueno, dos procesos, digamos, extraordinarios, quizáis os máis importantes eran aqueles que se producían pola ruptura das bandas. As bandas, por motivos que fosen, rachaban, e iso era unha catombe e
afectaba, lóxicamente, dun xeito primordial a vida das bandas. Neste territorio que eu estudei, as diferencias, as divisións, son casi sempre por motivos ideolóxicos. É curioso, pero é así. En Salceda, no ano 1914, a banda se divide en dúas e unha é a banda dos caciques e a outra é a banda dos agrarios. En Salceda, concretamente, hai neses anos unha actividade alrededor do agrarismo moi importante. En 1932 volve en Salceda a haber unha ruptura das bandas e a banda nova que dirixía Petorrete era a banda dos comunistas e a banda que dirixía Capador era a banda dos curas. O sea, a banda dos curas e a dos comunistas. A dos agrarios e a dos caciques. Parece que no caso porriñés as divisións, que houve moitas épocas na que coexistiron dúas bandas de música, non era exactamente por razóns ideolóxicas, e eu entendo porque tantos dun bando como os do outro eran casi todos revirados para a esquerda, non? O que si temos no caso porriñés é un dato interesante, e é que no ano 35 queixábanse o director, unha banda excepcional, lembrando as palabras de Zumalave anteriores, unha banda que tocaba a Quinta Sinfonía de Beethoven no ano 34 no Porriño, no Día da República, unha banda importante. Bueno, esta banda, eles queixábanse de que se estaban facendo listas que se entregaban aos curas, aos párrocos, para que non se contratara a banda dos comunistas, que entendían naquel momento que era a banda porriñesa. Mais nada, decir que o golpe de Estado, lóxicamente, rachou con esta actividade das bandas, foi a primeira amenaza, as orquestras foron a segunda, a emigración dos músicos viu a dar o golpe de gracia, e, efectivamente, nos anos 50, neste territorio, nos anos 50, desaparecen as bandas. E están, durante uns 30 anos, que non existe ninguna banda nun sitio onde chegaron a ver simultaneamente 7 ou 8 agrupacións funcionando. E, efectivamente, alrededor do ano 85, 83, 90, se crean 3 proxectos musicais en cada unha dos 3 concellos. Estas 3 bandas chegaron até hoxe, aínda que a banda do Porriño, a máis feble das 3, leva un ano sin actividade, non sabemos se é un parón transitorio ou se é definitivo, e as outras 2 bandas, a de Tui e a de Salceda, gozan de moi boa saúde, ligando o seu proxecto artístico ao ensino. As 2 xestionan escolas de música e, en grande medida, dirixindo a súa actividade musical primando o concerto. Participando en festas tamén, pero primando de algún xeito o concerto. Por aí a parte, máis nada, moitas grazas e agardo que estas notas históricas sirvan para explicar un pouco o presente e para camiñar cara a novos rumbos no tema desta actividade das bandas. E eu, desde logo, destacaría que o que é a investigación das bandas debe ser unha actividade que debemos dedicar moita máis actividade, moita máis enerxía a este fin. Mais nada e grazas. Moitas grazas, Kiko, pola necesaria síntese. Eu, como é unha persona moi modesta, vou facer publicidade do seu libro. Invito a que as persoas máis interesadas en achegarse a moitos aspectos que eu tocou aquí dunha maneira necesariamente sucinta, os poden detallar e consultar na monografía que ten precisamente sobre as bandas de música e as músicas en xeral do Porriño e de Tui.
E logo no debate teremos ocasión de tocar aspectos que foi mencionando. Quedo particularmente impresionado por esa dimensión financeira das bandas de música que ti mencionas. Para os astres, supoño que o tipo de interés sería cero, non? Non sería un interés usurario, o dos préstamos, digo, das agrupacións, non? Pero, bueno, pois logo teremos ocasión, se acaso, de tocar eses aspectos. Pasamos a